difícil de explicar naquele momento, e hoxe tamén, sobre todo polo contexto nacional de enfrentamento que hai, pero que perseguía desbloquear unha situación que era insostible no Carballiño. Nós, como grupo de goberno naquele momento, con 6 concelleiros, non tiñamos nin éramos capaces de aprobar unhos orzamentos. Este pacto permitiu-nos aprobar unhos orzamentos, que é a base de calquer acción política, e permitiu-nos, pois, acadar unhas inversións que neste momento podemos cifrar en torno aos 30 millóns de euros. 30 millóns de euros que empezarán a verse e a sentir a súa acción no que son as rúas, no que son as xentes e no que son os habitantes do Carballiño. Permitiu-nos ao mesmo tempo sacar o concurso de limpieza viaria, permitiu-nos sacar o concurso de saneamento e abastecemento de augas por valor, con obras por valor de 6 millóns de euros, e permitiu-nos cantidad de proxectos que despois entrará máis en detalle Pepe para puntualizalos. Sintetizando e resumindo, eu creo que o pacto goza dunha boa saúde e, bueno, como sabedes, por cuestións de saúde, Pepe xa me leva relevando unha temporada longa, consideramos que é importante seguir profundizando nesta línea, e o meu compromiso é que tan pronto me dean alta, pois formalizaremos ese relevo e ese compromiso que temos adoptado pois fai 2 anos. A verdade é que, bueno, foi unha legislatura sobre todo complexa porque, bueno, a verdade é que eu enseguida enterei en convalecencia, ahora teño que facer outra cirurxía preventiva para tratar xa de resolver un pouco toda a problemática, e espero, bueno, que salga todo ben. Eu encontro-me animado e dar o relevo canto antes. Deixo a palabra xa a Pepe. Moitas grazas a todos e bons días, gracias por estar aquí. Dende o Partido Popular, que represento eu, e dende o goberno que estamos defendendo fai 2 anos, queremos seguir pois acadando cousas para Carballiño. É moi importante para nós que Carballiño vaya para diante, máis que as persoas, neste caso a enfermedade de Paco, pois levounos a este momento de que estou en funcións de fai tempo e seguirei en funcións hasta que lle den a alta e seguiremos traballando. É moi importante que se vexan a labora que se conseguiu neste pacto, porque conseguironse moitas cousas que parece que desbloqueouse por un lado que é o Concello de Carballiño con grandes contratos como son o contrato da auga, que é o contrato máis grande que se fixo na historia de Carballiño, o contrato do SAF, a parte de diferentes contratacións que foron moi importantes. Todo eso, se non estuvera un goberno que tuvera maioría, non se podría facer tan facilmente. Vemos outros concellos que están loitando para conseguir esas contratacións e non o han feito. A parte dos cartos que dixo Paco que máis ou menos serían sobre 30 millóns hasta a final do ano que ven, hai unha serie de cousas que vemos que xa se fixeron, como temos o xulgado, que son 540.000 euros, a centro de empleabilidade do Cornoval, que son 3 millóns de euros, o pellón Paco Chao son 140.000, o plan de sostenibilidade turística do Pulpo, 1 millón de euros, o PERTE de auga, con 1 millón de euros, os obradoiros de emprego xa levamos 3 e contamos que veña un máis solicitado aínda onte. En 2 anos, se temos 4 obradoiros, son casi unha inversión de 2 millóns de euros que son persoas de Carballiño que van traballar aquí. A parte, temos moitos proxectos a futuro, corto, o sea, para o presente casi, que son a Plaza de Abastos, que parte do pacto o pabellón, o plan Urbe, a humanización da Avenida de Ribadavia, e son proxectos de gran importancia para nós para que se fagan. A parte de toda a contratación que estamos facendo, chegamos a todas as subvencións. Ahora mismo somos dos concellos que máis subvencións collemos, tanto na provincia de Ourense como en Galicia, debido
aquí funciona a área de contratación e funciona o que é o goberno do Carballiño. Penso que co tempo verase máis e mellor todas as inversións que veñen para aquí, pero para nós é importante, máis que as persoas, que o que queremos tamén que Paco se recupere o antes posible, porque é unha axuda tamén para nós. O que nos importa máis é que o bo funcionamento do Concello de Carballiño e que haya inversións aquí en Carballiño que vaya para diante. Seguimos pensando de que Carballiño é unha vila que crece, vémolo día a día no padrón de habitantes. Para nós é fundamental este crecemento e que sea un crecemento activo, que non se pare nin o ano que ven, senón que Carballiño siga medrando, conseguindo melloras económicas, sendo a segunda vila da provincia de Ourense con gran diferencia e poder crecendo o máis posible. Moitas gracias a todos. Se tedes alguna pregunta, pois estamos aquí para responder. Non sabemos o que vai pasar nesta situación, pero como estamos en funcións, o que digo, Paco está de baixa, pois queremos que se recupere, no momento que se recupere, pois o que falábamos, o pacto sigue vixente e tomaremos as decisións que sean nese momento. Fundamentalmente pensade que hai unha modificación de crédito en Cernes, que somos un concello saneado que temos pulso económico, co cal queremos aprobala rapidamente, e hai toda unha serie de proxectos que están aí, pero pa xa. A Plaza de Abastos, pois creo que pa semana, o outro é pa... Entonces, bueno, sería un pouco paralizar. Evidentemente, a miña situación influye, senón, pois Pepe empezaría a gobernar ahora, non fai 8 meses. Non sei se votaría en contra ou non, non soy consciente. Yo sé que todos están contentos, sé que todos están trabajando, sé que todos tienen grandes responsabilidades y todos están aportando todos los días y vienen todos los días por aquí. Evidentemente, esos son futuribles y será lo que sea el día que, como digo, tomaremos la decisión de salir adelante. Sí, nós facemos todo, eu non son unha persoa, somos un grupo e aparte un partido. Eu teño claro que todo o que fago estou respaldado por todo o mundo, senón non faría as cousas. Si, estamos de acordo en seguir en funcións, do que quedamos. Se lle dan a alta, pois xa falaríamos de cambiar a alcaldía. O máis importante é que a finalidade do pacto era desbloquear o Concello e levar adiante as inversións. Básicamente, o que estamos a falar e o que falamos todos os días como grupo de goberno con diferentes sensibilidades políticas, ideolóxicas, etc., pero do que falamos todos os días é de proxectos concretos, que é no que estamos, por lo menos nós. E eles penso que tamén, claro. Temos diferentes ideas, como é normal, somos diferentes partidos, somos un de izquierdas, outro de dereitas, pero o que buscamos é que a vila pois, poda conseguir cousas, é o máis importante para nós. Ainda non se resolveu. Novedade ninguna. Sigo igual, en bypass. Non sei xa que está en silencio administrativo de momento. Sí, administrativo de todo. E silencio total. Moi ben. Pois basicamente pasaría, o primeiro paso sería a miña dimisión, evidentemente. E a partir de aí, pois todo o que se desencadee. A palabra é a palabra.